Ola, eu son Valeria e hoxe vou facer un resumen sobre este libro, Memorias dun neno labrego, de Xosé Neira Vilas. Esta é a historia de Balbino, un neno pobre, o cal ten un caderno no que vai anotando as súas emocións, o seu traballo e o que lle pasa no seu día a día. El critica aos nenos ricos, xa que non saben o traballo que pasa Balbino para ter algo de cartos. No seu caderno tamén conta como día na escola, xa que chegara unha nova mestra. A el gustáballe moito como daba a clase e acabouse enamorando de ela. Un día a mestra enfermou e Balbino foi ata a súa casa para ver se estaba ben. Pero un día, cando foi ata a súa casa, viu a mestra cun novo mozo e el púxose moi triste, polo que caeu enfermo. Dunha vez, Balbino fora ata a prensa, porque ali deixara unha caixinha branca que atopara na romería, e se levaba pa a casa, seu pai iba a pegarlle, polo que foi a buscala de novo. Pero o río botárase fora, polo que Balbino caeu nel. Ainda así, tivo a sorte de que por ali pasara Lelo, e puido salválo. Desde ese día fixáranse moi amigos, pero o problema foi que Lelo tiña que emigrar ás Américas, como lle pasara a seu irmán. Ainda así, Balbino alegrouse moito e díxolle a Lelo que lle enviase algunha cartinha. Xosé Neira Vilas naceu en Grés, Vila de Cruces, o 3 de novembro de 1928. É finado no mesmo lugar o 27 de novembro de 2015. Foi un xornalista recoñecido e premiado escritor galego en lingua galega e lingua castelá. Foi membro da Real Academia Galega e autor dunha ampla obra narrativa, na que destaca Memorias dun neno labrego. Cultivou tamén o ensaio, a poesía e a literatura infantil. Este libro gustoume moito e pareceume moi entretido. Se vos gustou, ledio. Adeus.